Sabedores da problemática que se dá nesta zona a través das denuncias dos propios veciños e residentes, o BNG levará ao vindeiro pleno unha solicitude reclamando a mellora da seguridade viaria nos lugares de Cruz de Pedra, Agros da Vila e tamén Tarrío, onde existe unha elevada densidade de tráfico, o dar servizo a varios núcleos da parroquia de Santa Cruz de Lesón. Que se mellore a seguridade viaria en esta zona na que nos atopamos, que dende a carretera que ven desde Rego e Tarrío e sube para a Cruz de Pedra, e este outro ramal que entronca a través de Agros da Vila coa carreteira que vai á Vila e tamén hacia Moldes, a C302. Aquí poderíase resolver ou aumentar a seguridade viaria e a seguridade tamén dos camiñantes, dos peóns, creando unha zona de dirección única, a máis conveniente, según establezcan os técnicos do goberno municipal, pero creando unha dirección única que permita que, unha vez resolta un certo problema de seguridade viaria. Ademais da regulación do tráfico, os nacionalistas solicitan tamén a construción de beirarrúas, xa que na actualidade carecen delas.